Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, benvidos, gracias por estar aí, gracias por elixirnos. Iniciamos unha nova edición de Falemos. E hoxe estaremos analizando e analizaremos a política municipal do Concello de Padrón co seu portavoz, o portavoz do Partido Popular que está na oposición e que se chama e recolle, porque ademais é presidente da agrupación local do Partido Popular deste Concello capitalino que é Padrón, Ángel Rodríguez. Estará connosco tamén a xerente de Engrobes, Asociación Empresarial de Bens e Servicios deste Concello, do Grove, para analizar, bueno, pues todo o que foi o ano 24, todas as campañas que están e que xa fixeron dende que empezaron este ano facendo a presentación da Festa do Marisco, levando pois a gastronomía da Centola, a Feira de Fitura, a Madrid, alá polo mes de novembro, a mediados de xaneiro, perdón, deste ano, e todo o que se ven por diante. Acaban de pechar a campaña gastronómica en torno ao mexillón. Bueno, todo isto que nos contará María Gómez, xerente de Engrobes. Si analizamos e empezamos iniciamos este turno de análisis e de entrevistas co presidente do Colexio Galego de Veterinarios de Galicia, digamos que co presidente dos veterinarios de Galicia, con don Luís Núñez. E vamos a facelo dende o punto... Bueno, moi boa noite, benvido. Que tal, boas noites, Antonio. Que tal, boas noites. Bueno, lóxicamente, nunca habíamos escoitado falar tanto das mascotas e dos problemas que teñen os veterinarios nos últimos anos. E isto ven todo a unha lei que se chama Lei de Benestar Animal, sí, que é conocida como tamén Lei Belarra, que isto se empezou a tramitar polo ano 23, hai un par de anos, e que entrou en vigor fai nada, este ano, non? E entón, isto ven a revolucionar todo porque cambia costumbres, cambia métodos, cambia incluso o procedimento de vostedes, que son os profesionales, dende o punto de vista médico, desde o punto de vista de ciruxanos, non? De sanidade animal, non? Sí, a ver, é certo que nos últimos anos hubo un cambio normativo importante, unhas normas que viñan de Europa, que sobre todo a través dos regulamentos, e outras normas nacionais. Como ben decías, en marzo do 23 publicouse a Lei de Protección dos Animais e que entraba en vigor en setembro do 23, que xa levamos un ano e medio con ele, que había pues, unha serie de cousas que naquel momento chamaron moita atención, non? Que a obligatoriedade de ter un curso para ter unha mascota, a obligatoriedade de ter un seguro, que non se pode deixar solo o can e tal. Pero eu sempre digo que España é un país de legislar moito e despois non cumprir. Mira, desa lei, que xa vai facer agora 2 anos que se publicou, hai 28 artículos ainda sin desenrolar. 28. Foi unha cousa que sacou a Dirección Xeral de Dereitos dos Animais, que está metido aí un ministerio, penso un pouco con calzador, o Ministerio Asenda 2030, cando se son animais, hai un Ministerio de Agricultura, se o que se trata é dos tratamentos, hai un Ministerio de Sanidade, volver a crear outro ministerio é unha cousa artificiosa, non? Entón, e de feito, pois, a mellor por empezar por esa lei, no seu momento noso que dixemos como colectivo veterinario é que non nos sentimos escoitados, porque se nos chamou, presentamos unha serie de alegacións e ninguna non foron recollidas. Foi unha lei que nos decimos sempre moi, a ver que non se me malinterprete, moi amateur. Se intentou coller a sensibilidade de moitísima xente, pero o criterio dos profesionais que verdadeiramente tiñan que ver coas mascotas, pois non se tivo en conta. E ademais, é unha lei que veu, en teoría, a tapar unhas deficiencias que non había. E me explico. Todo o tema dos animais de compañía xa é unha competencia transferida ás comunidades autónomas, non? En Galicia se tiñamos unha lei que a moi grande parte do que din eles e as cousas lóxicas que agora se recolle xa estaban recollidas na lei autonómica, non? Entón, por iso, esa foi un pouco a lei cando empezou das mascotas. E altera todo o pensamento, todas as costumbres da xente, principalmente da xente maior, da xente Galicia no rural, sí. Totalmente, digamos que favorecedora e explotadora de 4 galiñas, 2 ovellas, un porquiño, un non sei que, aparte do can, do gato, de tal. Sí, a ver, un pouco por decir, o veterinario é unha profesión multidisciplinar, non? Que non se pode encuadrar solo o tema do cuidado das mascotas, claro, que non só le pode encuadrar a sanidade alimentaria. Eu estaba pensando, cando ti presentabas todo o tema do Grove, do que decía, pues fíjate, por darte unha idea, que se encargan da inspección
das ceteras e das depuradoras son os inspectores de saúde pública. Todo o tema da restauración, quen se encarga? Son os inspectores da Consellería, inspectores veterinarios. Claro, a carne, do pescado, do carne, do pescado, os matadeiros e tal. Entón, todo o tema da seguridade alimentaria é unha competencia dos veterinarios. O tema das mascotas, é certo que é unha competencia dos veterinarios, e despois, se tal, entraremos por o tema principal que está vendo ahora sobre o Real Decreto 666, pero toda a produción animal, a alimentación, que non nos olvidemos que España pegou un boom, pues, evidentemente gracias ao desenrolo das mellores xenéticas e tal, pero que tiñan un componente veterinario. E despois subsisten en zonas pues, a mellor alonxadas un pouco daqui da zona do Salnés, nas zonas do interior, as explotaciones leiteiras, avícolas e de porcino, que Galicia é punteira, e despois temos este tipo de sociedade na zona que, como diste, pois que a mellor non se lle poden chamar, aunque se lles obliga a registrar, pois o que ten un porco de autoconsumo que ceba durante 6 meses, a mellor un ano o ten, 2 anos non o ten, o que ten 6 ou 7 galiñas por ter uns ovos da casa, que ten 2 ovellas para que non se lle vaya a finca a monte, todo eso, pois evidentemente ten que ter un control, pero hai que telo na xusta medida, non? É como que nos decimos, non? Que non hai que llevar un registro, non hai que facer unha declaración da renta cada ano, non hai que ter, claro, é dicir, todo, un gato ten que ter un microchip. Sí, o sea, a lei autonómica non obligaba a ter o gato con microchip, sin embargo a lei nacional, a que decíamos, obliga a identificar todos os gatos. Claro. Pero un gato nunha aldea sempre andou solto. Xa, refiro. Bueno, tamén hai certo que hai cousas que temos que empezar a cambiar, entendes? O sea, o feito de identificar un animal non é tanto sí que é porque o animal este identificado, porque teña a súa propia identidade, pero tamén, cando estamos falando de, a mellor, dun can, é que se ese can causa unos destrozos, haxe unha persona responsable. Correcto. E a titularidade ven a través da identificación do animal. Pero esa maioría da xente o facía antes. Sí, o sea, digamos, ¿no? A sociedade evidentemente cambiou. Se nos botamos unha mirada a 30 años atrás, como estaban as mascotas, como se trataban, e de feito eso o que moitas veces pasa, ¿no? Por exemplo, ahora, hai 30 anos era impensable que unha mascota se tratara contra un cancro, ¿no? E agora, se o detectan, se lle dan eso. Que pasa? Que eses medicamentos, por exemplo, xa non están autorizados en veterinaria. Por qué? Porque os laboratorios non investigan, porque non lle sale a renda, entón hai que utilizar eses mismos principios activos que se utilizan en humana cando se dá unha quimioterapia, o que se chama unha prescripción excepcional. Entón aí o veterinario é responsable do que fai, porque fíjate unha cousa moi importante, cando el fai unha prescripción excepcional, o sea, que dá un medicamento autorizado para outra especie, que neste caso é humana, a un can, o veterinario asume todas as responsabilidades de unha reacción indesexable, non sabes? Que dicindo, mira, es que isto estaba autorizado para os homes, pero es que nos cans se demostrou isto. Se o veterinario instaura ese tratamento, el é responsable. Por iso, el tampouco non vai a tirar pedras contra o seu tellado, non? Dice, oiga, mira, eu vexo que lle teño que dar isto, e avisa ao propietario, mira, contra isto en veterinario non hai ningún medicamento autorizado, imos a utilizar isto. E como ás veces pasa, salvando un pouco as distancias, en humana, cando lle din, mira, contra isto non hai nada, pero hai un tratamento experimental, queres facelo? Vamos a ver. Dice, e se non hai alternativa. Vamos a ver. Exactamente. Un pouco nese sentido, distinguindo sempre entre o que é a diferencia entre as persoas e os animais. E dentro dos animais tamén a importancia, a distinción entre un animal de producción e un animal de compañía. Refírome que un animal de producción, por exemplo, unha vaca, cando parte unha perna, ten un parto distócico e tal, o seu fin é producir leite e parir, pois o gandeiro decide mandala ao matadeiro, non sabes? Nunha mascota, pois a mellor inda que parta unhas pernas tal, se lle pode poñer unha prótese, se fai tal. Son tratamentos distintos, plantexamentos distintos. Que é o que lles leva aos veterinarios e aos colexios oficiales de toda España a manifestarse, e lóxicamente tamén os de Galicia, e que a manifestarse, a protestar contra esta lei que a ustedes, hasta que punto, me gustaría tamén que dixera, hasta que punto lles coarta a súa profesión e a súa liberdade de diagnóstico, non? Bueno, ben, é importante esa pregunta. E por poñelo un pouco en contexto, nós formamos parte da Unión Europea, por encima das leis nacionais, dos reales decretos nacionais, dos decretos autonómicos, das leis autonómicas. Está o Parlamento Europeo que legisla a través dos seus regulamentos. E no ano 2019, sobre o medicamento, pois publicou un regulamento, o 6/2019, que establecía unha serie de pautas obligatorias
é unha serie de recomendacións. E, por darte aí dous ou tres datos, pero eu entendo que importantes, por exemplo, para a venda de medicamentos veterinarios, o deixaba ao albur de cada país, o permitir ou non permitir. O sea, en España e en Italia somos os dos únicos países que a normativa nacional non permite aos veterinarios a venda dos medicamentos veterinarios. É certo, claro. Entón, bueno, é unha cousa que o permite, pero España ao mesmo tempo non o deixa. Non o deixa. O regulamento europeo tamén di hai que empezar a controlar os antibióticos porque estamos creando un problema de resistencia. Este é un problema grave de saúde pública, nós somos conscientes disso. Por dar un dato, hai 30 anos que non sae unha molécula nova para loita contra os antibióticos. O que estamos facendo son as recombinacións das que temos, a ver como tal. Bueno, dentro do Ministerio de Sanidade, bueno, dende Europa, entendo que con bo criterio dice temos unha serie de antibióticos que sabemos que son efectivos, que son os que eles lle chaman da categoría A, vamos a deixalos para a saúde pública das persoas. E, de feito, son antibióticos que tampouco non están en un ambulatorio, te los poden recetar, pero tens que poñer los antibióticos hospitalarios, teñen que apoiar. Nos estamos de acordo. Despois se establece outras categorías, a A, que é a que reserva solo para humanos, a B, a C e a D. Entón dice, vamos a procurar, na medida do posible, pois os da B, que son bastante efectivos en humanos, procurar non usalos en veterinaria, se me permite a expresión, para non gastar unha bala, entendes, de eficiencia. Salvo. Sí, claro, que tú non sexa, o sea, de eso non lle pon. E despois establece outra cuestión e di, vamos a pedirlle a xente que vaya declarando os antibióticos que usa. E no regulamento establece esa recomendación, pero establece uns plazos. E para os animais de compañía, perdón, por empezar cronolóxicamente, para os animais de produción establece que antes do 27 hai que ter un sistema para declaralos para os animais de produción e permite hasta 2030 para os animais de compañía, para declararlos. Bueno, temos ese regulamento europeo e pasamos á norma nacional. E a norma nacional, o primeiro que nos atopamos é que non permite aos veterinarios facer as ventas. Sin embargo, o regulamento, que isto penso que é un matiz importante, o regulamento europeo o que di que hai que declarar as ventas de antibióticos. E dice, coño, nos por definición, perdón por a expresión, se non podemos vender, os veterinarios non teñen que declarar nada, non? E nós decimos, pero aún así os vamos a declarar. Entón, que fai en España? O Ministerio de Sanidade, a través da Axencia de Medicamentos, di aqueles que dispensan medicamentos, entre comillas, se me permite, que venden, que son as comerciales e as farmacias, que o declaren. E sabes cal é a diferencia? Que eles declaran 3 datos solos. Declaran o código do medicamento, o volumen total vendido e a especie de destino. Esos son os que venden. E chega aos veterinarios, como non venden, e o regulamento europeo non establece ninguna obriga, dice, non, pero ti me vas a declarar cada receta. E cada vez que me declares cada datos, animal, cada dá 9 propietario. datos. O sea, o que vende non dá 3 datos. E na Axencia Española do Medicamento é unha aplicación que se chama ESOAVET, e a Axencia Española di esta base de datos, con estos datos, cumple perfectamente a normativa europea. E, sin embargo, os veterinarios dicen, non, ti vas a declarar 19. E dices, hombre, se aquela cumple a normativa europea, entre 3 e 19 hai moitos datos. E eu te teño que dar cada receta que fa. Claro, pero eu teño unha mascote, eu vou xunto a vostede, porque ten unha... Bueno, pues calquera historia. E eu que datos me ten que pedir vostede a min da mascota? Nós te temos, para poderte dar un antibiótico, hai que cubrir unha receta que xa ten 19 ítems, 19 campos a cubrir. E despois, eu na aplicación Presvet, que é a do Ministerio, teño que volcar esos 19 datos. A identificación do animal, o lote, a dosificación, os principios activos que ten, o teu nome, a túa dirección, a ficha do can, a identificación que ten o animal, hasta 19 datos teño que dar. E claro, teño un plazo de 15 días para dar esos datos sobre cada unha. Isto é, se se me permite o exemplo, é como se ti tiveras un restaurante e ao final de ano te din, bueno, dime cantas toneladas de carne de porcino vendiches, cantas toneladas de pescado vendiches, cantos kilos de marisco e cantos tal. E chega, bueno, pues vale, teño que tal, entonces, claro, eso está, te lo pones, tal. E chega un camarero e dice, no, ti me tens que decir
o día 1 de xaneiro, quen comeu, exactamente, 19, dice, viño con gaseosa, con café, eran dous, eran tal. Claro, e dice, oye, mira, isto é unha traba administrativa burocrática que non vai a ningunha parte, non? E iso, entón, é a principal queixa, que o sistema Presvet dos veterinarios que non é exixido, pese ao que diga o Ministerio, non ven obligado desde Europa en esos termos, ven, decir, tes que dar 3. E, de feito, xa che digo, na páxina da EMS dice, si me volcas estes 3 datos, xa cumplimos co que manda. Entón nos decimos, pues, as queixas ao Ministerio, aos ministerios, porque isto iría a sanidade, non a agricultura, non? Sí, o sea, o que queremos é, a queixa é frente ao Ministerio de Agricultura, pero nós o que queremos é que se nos integre no Ministerio de Sanidade, que o Ministerio de Sanidade xa ten unha aplicación onde volcan a xente que dispensa, o Están recollendo as queixas. Sí, o sea, ver, aquí evidentemente a Diana está posta no Ministerio de Agricultura porque foi o que sacou esta normativa, non? Eu sempre lle digo a xente, non hai que enterrarse vivo para demostrar que sabes cavar. Ti o fixeches isto con boa intención, te pasaste de frenada, hai outros colectivos que son os que... Porque aparte hai unha cuestión, si ti ves, eu son o veterinario, ti ves con unha mascota, eu te fago unha receta dun antibiótico, ti nese momento non tes o antibiótico. Ti cando tes o antibiótico? Cando vas á farmacia cho dan. Claro. Cando eu che fago a receta, digamos que é unha declaración de intencións. Digo, oye, mire, quero que Antonio e a súa mascota lle den este antibiótico. Pero, cando verdadeiramente accedes a él, é cando cho dá a farmacia. E a farmacia, xa non a ti, senón a toda a provincia de Pontevedra, indica, bueno, dice, mira, eu ao cabo do ano vendín tantas destas. E claro, chega o veterinario e di, non, esta Antonio, aquela Manuel, e despois volveu Antonio os 4 días e teño que darlle esta. Entón, eso é unha traba burocrática que non vai a ninguna parte, que non afecta para nada o control dos antibióticos. E que ademais, digamos que aos profesionales, a todos vostedes, lles fai perder un tempo. Claro, a veces porque vostedes fan de administrativos, máis que de veterinarios. Claro, sí, aparte son datos que a mellor lle vale en un ministerio, en un despacho, para facer tablas, cruzar fichas e tal, pero para o que é reducir o uso de antibióticos non lle afecta, a resistencia non lle afecta. Isto hai que abordarlo dunha forma, penso, máis sosegada, contando co sector, ver onde está o problema, entendes? O sea que... E isto lles condiciona que vostedes, cando recetan, se o meu can tuvera un problema, en vez de recetar o antibiótico A, recetan o B porque o A ten máis problemas ou máis controles? Sí, bueno, vamos a ver, aquí hubo tamén, penso que unha interpretación errónea. Como te decía, hai 4 categorías, A, B, C e D. Sí. O que di a norma, porque aparte hai unha recomendación que non mente un pouco, dice, na medida do posible empeza polos da categoría D, despois, se ves que non é efectivo, pola C, despois pasas ao B, e o A o tes vetado. Pero unha cuestión importante, e a xente aí sí se está confundindo, non te indica que ti tes que empezar polo D. Polo máis, digamos que empezar a valorar a posibilidade de usar o D, pero a veces a xente, non, porque teño que utilizar un que sei que non va a ser efectivo. Iso non é certo. O veterinario ten a posibilidade de empezar, si quere, polo B, si ten probas que lle acreditan que ese é o que verdadeiramente máis efectivo, non? Claro. O sea que se te permite, entendes? Claro, porque isto ás veces chega, e na sociedade chega que, bueno, que me dan un antibiótico máis para que nos entendamos todos no argumento, porque falamos para a audiencia, vale? E entonces, máis floxiño, e se non funciona, damoslle outro. Claro. E entonces, pero para iso, vostedes tendrían que facer unha proba que se chama antibiograma. Un antibiograma, sí. E iso, pero iso ten un coste. Sí, ten un coste. Evidentemente, vamos a ver, pero claro, dentro dos antibiogramas, despois hai, polo que sexa, placas que non crecen ben, que tampouco tal. Entón, nos aí, nese sentido, que se está deixando de lado, e to comento o caso que había un compañeiro que detectou unha pastelera en un antibiograma hai 6 meses, está sempre indo a esa mesma explotación, el non ten que facer cando ve, se ve que a sintomoloxía é distinta, el ten un coñecemento da explotación, sabe, e fai o diagnóstico, dice, eu non teño que volver a facer, eu sei o que é efectivo é este, non vou empezar polos outros. Vale. Se ti chegas de novo a unha explotación e non sabes cal vai ser, pois sí, en efecto, o normal a mellor é, como ti decías, empezar, para entender a xente, polo máis flouxiño e lo que menos resistencias me causa. Isto é igual que cando unha persona ten un dolor enorme de cabeza e dice, bueno, pois vou apagar a luz e tumbarme, descanso, a ver se me pasa. Claro, no, hai veces que son jaquecas tremendas, hai que ir ao médico e tal. Entonces, neste caso, un pouco igual, non? E despois nós temos outro problema que nos están dicindo é que
nós temos que recetar en base ao que din as fichas técnicas dos medicamentos. Esas fichas técnicas non se actualizan. O cal sí que vai en contra do que o día na Europea, porque te di, cando te autoriza un medicamento, ti tens que estar ao tanto das novas actualizacións, das novas recomendacións, entendes? Das posibles interferencias, das mellores usos, tens que seguir estudiando. Que pasa? Que os laboratorios fan as súas contas e dicen, bueno, eu sigo con isto e non lle fago máis estudos, pois eso sí que habería que empezar a revisar, non sabes, decir, oye, mira, isto hai que tens que empezar a actualizarte, entendes? É como si, me permite tamén a expresión, ter que pasar un ITV, non? Aquí hai que mirar un pouco e dice, oye, isto estuvo ben en aquel momento, pero, mira, as emisión de gases, este coche xa vai maior, a combustión é mala, entendes? O sea, que hai que empezar a poñer, entonces, pois te digo que intentarlo reducir a unha cuestión simple de non me deixan recetar e non podo usar este antibiótico, non é eso exactamente, un compendio de situacións. Non sei se teño estes datos, a ver se vostede mos modifica, mos rectifica ou mos actualiza. En Galicia hai en torno de 800.000 mascotas. Sí, é certo. E en España uns 11 millóns. E en mascota que entendemos? Can, gato... Sí, o sea, nos, digamos, entre can, gato e furóns, que hai menos, se pode decir que hai, digamos, unha mascota por cada 4. O resto da bichería non son mascotas. Non, despois temos as explotacións, digamos, de animais de producción. Pero quero producción. dicir, calquera outro, un rapaciño ou unha casa que teña unha tartaruga... Eso non están incluídos. Eso non é mascota. Estamos falando do que obriga a normativa autonómica é a identificar todos os cans. E de forma indirecta, a través da publicación da normativa nacional, da Lei 7 do 23, todos os gatos. E os furóns tamén. Entón, eses datos son correctos. Pero o furón é simbólico, non? O furón será simbólico. Sí, simbólico. Era unha cuestión, digamos, que ven xa arrastrada do que se sejaba. Bueno, pero non existen. E esta situación, alarma a sociedade. Tamén eso fai que haxa máis abandonos, máis desprendemento de mascotas e que acaben nas canceiras ou que acaben abandonados por aí algúns. Si, eu penso, cando falábamos antes da lei que se publicou hai 2 anos, que a idea inicial era loitar contra o abandono das mascotas, pero produciuse un repunte. Claro. Por que? Porque a xente veu que aquilo... Medo, claro. Sí, era digamos, era un animal sancionable, non? E a xente empeza a sacar as cousas dándolle unha punta que non ten, non? Cando decía, teño que ter un seguro de responsabilidade civil, tal, e non sale tal. Pero claro, tamén é certo que se ti tes un animal, ti eres responsable do que faga ese animal. Pero eu teño un caniche, un cancillo pequeniño, vamos, de 2 kilos. Sí, o que marca, pero que aínda non se desenrolou, é que tes que tela. A día de hoxe é obligatorio... Se teño un can grande, un peligroso... Exactamente, ese sí que é obligatorio. Pero desde hai tempo. Sí, que non te acordas un pouco... Anterior. A mellor, cando foi que lle chaman a lei de los perros potencialmente peligrosos, dos cans potencialmente peligrosos, chamaban a lei Obregón, porque un can había atacado o seu fillo e ela foi a que moveu todo. Non recordaba o dato, pero sí. Sí, etc. Entón, esos cans teñen unos requisitos máis... Hai unha serie de razas máis especiais que poden atacar, entón, o propietario non pode ser cualquera, tens que ter unha licencia para poder ter o can, ese can ten que ter contratado unha póliza de responsabilidade civil, ten que estar censado, non pode andar solto cando teñes... Eso, digamos, xa estaba. Que fai a lei nova? Eso que se obligaba dese seguro, en teoría, se lle aplica a todos os animais. Claro, aquí é inviable, como distí, hombre, son 800.000 mascotas, pero mellor temos 650.000 propietarios, porque hai algúns que teñen máis. Claro, non podes meter de repente a todo o mundo a facer un curso, e aparte, me acordo o que decía, o sea, que para ter un fillo podes telo sin problema, e para ter un can tens que ter un curso, non? E dice, bueno, pues, era o que decía a lei. É que te puxeron tan estilo, non, é que non podes deixar un can, que decía, se o deixes atado mentre na farmacia, que non entra, porque en Galicia están prohibidas as entradas, se os deixes fora, te vai a vir, sí, ou na panadería ou algo, sí. Entón, dice, bueno, eso tampouco non é certo, hombre, tampouco non podes estar 3 horas estar traballando na panadería e deixar o can fora, pero se te vas a comprar un pan, entrar, eso nunca salía. Pero sí que é verdad que a xente colleulle medo, empezou a pensar, entendes, que non... Bueno, e os criadores de cans? Teñen que estar registrados. Pero
pero casi desapareceron casi a maioría, non? Penso que non, porque o que se trata é de evitar, esta lei que buscaba era a cría indiscriminada, non? Que a xente que tuvera, ou que un veciño tuvera unha cadela, outro un pan, e xuntamos e despois facemos e tal, despois non os colocan e tal. Eso sí que tal, entón dice, bueno, que quera ser criador, se ten que dar de alta, e de feito, se algún ocasional antes de entrada en vigor, pois ten unhas crías, tamén se lle poden dar de alta, entendes? E que eu dixen criadores e, sin embargo, me quería referir ás tendas, o que sí casi non sí, se proíbu. Sí, o sea, as tendas de mascotas, as tendas de venta de mascotas, non criadores. Non, o sea, aí me o sea, exactamente, ahora as tendas é o que se proíbe, non poden ter, non hai, eso está prohibido por lei, eso sí que entrou en vigor. Un canciño e non hai. Vai agora un ano, non hai, tes que ir directamente a un criador, entendes? Eso, bueno, eso era o que buscaba un pouco a lei. Te digo, da lei esa había cousas que estaban ben, pero había cousas que lle faltaban un toque profesional. Antes de entrar no que fan as diferentes administracións ou do que deberan de facer, vale? Ou do que vostedes reivindican, os cans de caza quedan excluídos desta lei? Sí, bueno, se te acordas, cando foi no seu momento, sobre todo en Castilla e León, que había as sociedades Castilla-La Mancha, que houve unha loita grande, entendes, que se lle afectaban, que se eran animales de traballo, e quedaron excluídos no ámbito de aplicación, pero claro, un can de caza, por que o catalogas? Pola raza ou pola actividade que ten? Porque ti a mellor, se tes un galgo, pero ti nunca has ido, non sabes? E dices, bueno, non me afecta, non? Non son cousas que non entendemos ben. Non aclaran, non? Non aclaran, sí, porque dices, sí, pero non. Bueno, as veces que no seu momento, foi obxecto de debate entre o PSOE e os seus socios, non? Que o PSOE de Castilla-La Mancha, de Paja, era un grupo forte, e quería que eso se sacara. Os socios de goberno, que eran os que habían sacado a lei esta de bienestar a través, bueno, ahora non sei, era de Belarra, non sabes? Non querían que se excluíran, entón, ao final sí que se excluíron, non? Porque había que sacarla adiante, non? Pero pois te digo que ti cando intentas facer unha cousa que contentes a todo o mundo, ao final sale che malo. Maquiavelo sempre lle digo, o que decía, dice, si toleras o desorden para evitar a guerra, primeiro tendrás desorden e despois a guerra. E aquí era o que lle pasa, tolerou que todo o mundo dixera o que quixera, e ao final, que temos? Co que te decía ao principio, 28 artigos sin desenrolar, que dixeron, non, hai que facer isto, e xa se desenrolará, e... Outra das reivindicacións que vostedes fan é unha cuestión de tempo, señor Méndez, porque temos aquí un tempo limitado. O IVA, por que ten que estar o IVA o 21%? Sí. Bueno, isto foi un tema que arrancou no 2012, cando foi a época de crisis, o goberno necesitaba recaudar, eu sempre lle digo o mesmo, se subiu 13 puntos, porque daquela o IVA reducido era do 8, o reducido pasou do 8 a 10, e, sin embargo, o que era o IVA normal, que era do 18, pasou a 21. As mascotas pasaron do 8 a 21, 13 puntos subiron naquel momento. Se dixo que era un momento... un artículo de luxo, non? Sí, que foi unha cosa circunstancial, pero aquí sempre dixen o mesmo. Cando o PP estaba no goberno e tiña capacidade para baixar o IVA, non o fixo. E o PSOE o reivindicaba sempre no seu programa. No 2018, cando chegou o PSOE ao goberno, tornáronse as cousas. O PP empezou a reclamalo a baixada do IVA e o PSOE que non o baixaba. Eu sempre lle digo os mesmos. A mí me gustaría que mantuverades o mismo criterio, se unha cousa é correcta, estedes ou non estedes na oposición. Se algo é bo, independentemente de que ter 160 ou 180 diputados. Se é bo, é bo. O que diste, as mascotas non é un luxo. É unha cuestión de saúde pública, tratala. Subir 13 puntos, un tratamento, hai xente que lle bota para atrás. Pero es que, además, tes un problema. O veterinario, eu tamén lle conto sempre tamén o mesmo exemplo. En función do paciente, ten que facer un tipo de factura ou outra. Un veterinario que vai a ver un porco, ou mesmo un can que sea de guardia de unha explotación gandeira, a esa explotación lle fai unha factura ao 10%. Ese mismo veterinario vai a ver un can na cidade, ao fogar do cliente, lle ten que facer unha factura do 21%. Entón, non é o acto clínico do veterinario, é o destinatario. Eu sempre lle conto o mesmo. É como se unha perruquería entre unha morena e unha rubia, e a morena lle cobras un IVA dun 10%, e a rubia un 21%. Entón,
Se o IVA non é, as mascotas non é un artículo de luxo, se todos estades de acordo cando estades na oposición que hai que baixalo, pois haberá que baixalo. Repasando algunhas das declaracións que vostede fixo nos últimos días, vostede insistía en que sobre isto, en que o 70% das enfermedades que aparecen nos humanos son de carácter zoonótico, que pasan das persoas aos animales e viceversa, dos animales ás persoas. E isto, como nos comportamos os que temos mascotas? Bueno, nos a nivel autonómico xa lle pedimos que había que hacer unha declaración de enfermedades zoonóticas, sobre todo de mascotas, que son as que principalmente conviven coas persoas, non? Claro, entón, pero falamos de nenos ou falamos de xente maior e é como un xoguete. Sí, non, máis que un... Sí, o sea, se abrazas, a cariñas, os antibióticos, se teñen, non? Entón, que o que decimos? Te poño un exemplo moi claro que vas a entender. Hai unha enfermedade, a toxoplasmosis, que provoca abortos en mulleres. É unha enfermedade relativamente frecuente en gatos. Claro, se unha clínica veterinaria detecta un caso destes, o normal é que, por exemplo, se estuviéramos aquí no Salnés, que vera e dice, oye, mire, que eu vin 5 casos destos, que se o reportase o centro de saúde, dice, oye, que a mellor estás encontrando mulleres embarazadas, falle esta proba que non lle faz de rutina, pero que aquí temos unha prevalencia alta desta enfermidade, hai que parar. De leptospiras, entendes? O sea, hai moitas enfermedades, bueno, xa dixes ti, o 70%. De feito, o COVID, por non ir máis aló, onde di que sale do pangolín, do paso entre as persoas, as humanas, e despois, tamén os vemos a veces nos virus, os virus mutan, cando falábamos da gripe aviar, un virus que un momento dado. Que consello daría vostede á población que nos está vendo dende o punto de vista de esta situación de contagios que van para as mascotas e das mascotas que veñen para... Hombre, nos levamos a... Porque últimamente eu creo que estamos humanizando os animais, non? Sí, eso tamén... sí. E iso non deberá de ser, non? Non, exactamente. Tamén hai que distinguir, entendes? Os animais son seres o can sempre ten que ser un can. Exactamente. Hai xente que non leva. Hai que tratarlos como seres silientes, co que son, pero non son humanos. Sinten, pero non son humanos. Non son humanos. Eso tamén hai que deixalo claro. Nós temos hai tempo que a mellor escoitastes que hai un concepto que se chama unha sola saúde, One Health, no? Que é agrupar a saúde das persoas, a saúde animal e a saúde do medio ambiente. E todo vai integrado. Xa os vemos, pues, por exemplo, ás veces cando hai problemas no medio ambiente en zonas donde hai a mellor unhas salidas de fumes que despois ao cabo de 20 anos se ve que hai unha alta incidencia de cancros, tenes de que sale. Todo isto está interrelacionado, entendes? Nos, por exemplo, no caso a veces cando me falan de gripe aviar, de casos que hai, dice, oye, mira, aquí é moi difícil e casi, eu diría imposible que dentro que se den casos, porque os casos que hai o mellor en Oriente Medio non se poden, porque as galiñas aquí sí que conviven coa xente na mesma casa, que a mellor para o frío se acuña todo. Hai que ver. Pero, por exemplo, aquí, que esta é unha zona moi afectada polos humedales, e están afectadas polo tema da gripe aviar, e entón hai que sí, en ese momento, sí. Encerradas, sí. Hai un período, esa é unha enfermedade que son as aves migratorias, aquí temos a zona da lanzada que teñen, claro, paran as aves migratorias, buscan donde beber, entran normalmente nos corrales e por iso di de poñerlle son as zonas de especial risco, especial vigilancia. Correcto. Eso é o que temos. E despois, falando un pouco de unha zoonosis, de unha situación particular que se dá en Galicia, nós somos a única comunidade autónoma de España na cal a vacinación da rabia non é obrigatoria. Antes estábamos... E hai casos todavía? Hai un caso hai silencios epidemiolóxicos. Que pasa? Que silencios epidemiolóxicos é que non se dan casos propios, senón que poden ser casos importados. Pero non somos fronterizos con Marruecos. Vigo é un porto onde ás veces poden baixar... a globalización... Eso lle afecta. E despois, a vacinación da rabia é unha loita, digamos, de grandes datos. Non é decir tanto importante, sino que se temos unha población importante xa que está vacinada, temos unha inmunidade de grupo que debemos ter. Claro, nós en Galicia estamos vivindo tranquilos, entre comillas, en base ao que fan o resto das comunidades autónomas de España. E nós non entendemos por que ocorre eso. Hubo un caso aí agora 3 anos, cando foi a guerra de Ucrania,
é o país de Europa onde máis casos de rabia humana se dan. En aquel momento, sí, pola crisis humanitaria, a xente, polo que facemos, salía coas súas mascotas. E houve unha instrucción do Ministerio tamén, bueno, a tal, dice, oiga, mira, van a empezar a llevar refugiados, isto é unha crisis humanitaria, non os pongáis moi estupendos co tema de exixir ya vacinación de rabia. Dice, ya, pero es que esto es... No, pero bueno, está a crisis humanitaria e aquí estaban entrando cans, había protocolos de decir, si ven un can aquí, cuidado, avisar, poníalos en cuarentena, e que yo pongo en cuarentena. Bueno, ti, si te ven pola clínica, dice, xa, pero non son os responsables, non sería mellor que vacináramos todo para que, no caso de que hubiera, entendes, unha cuestión, entendes, o sea que eso é tal. E despois a nivel galego, cando estábamos falando, por eso decía, non antes, non tanto en Madrid, nos a nivel da administración pública da Xunta, pues tampouco estamos contentos, non? Nos ten en conta que temos un corpo de inspectores de 900 veterinarios, hubo unhas oposicións no ano 93, outra no 2005, os do 93 que aprobaron a oposición tomaron posesión na súa plaza e só tuveron unha oportunidade de concursar no 2013. Ti te imaginas 32 años sin poder, con todo o que cambia a vida. Nos xo plantexamos a administración e dice, tendes que facer concursos moito máis de traslados. E iso depende da función pública. Da función pública, pero depende máis da Xunta, das comunidades autónomas ou igual que os médicos depende do Ministerio de Madrid, do Goberno Central? No, vamos a ver, as competencias da asistencia, no caso tanto dos médicos como dos veterinarios, están transferidas ao Sergas, o sea, o Ministerio órgano coordinador, pero que xestiona os seus recursos en Galicia é o Conselleiro de Sanidade. Pero no caso de Galicia, todos os inspectores veterinarios que teñen unha gran parte das competencias transferidas, non? Hai poucas cosas que digamos que quedan dependentes da Administración Central, o control de fronteiras, esta cosa, todos os funcionarios dependen orgánicamente, dependen da Consellería de Función Pública, vamos, ahora non sei como se chama aí exactamente, e despois están adscritos ás súas consellerías. Bueno, pois ese corpo de 800 veterinarios en 32 anos só pudo concursar unha vez. Imagínate todo o que cambia a vida. Ti empezas recién acabado, tomas a primeira posición con 30 anos e vives en Coruña e despois, ao cabo de 10 anos, conoces unha muller e te casas en Vigo, pero o teu posto sigue estando en Coruña. E despois, ao cabo de 10 anos de ter a muller, os teus fillos empezan a crecer e queres ir a Santiago para que eles estudien, e ti esas posibilidades, non, dices, non, ti estás en Coruña e ali levas 32 anos. Dices, hombre, hai que facer. Nos, por exemplo, a nivel autonómico, nos estamos rexindo por un decreto de funcións do ano 91. Os servicios veterinarios dicen, hai que facer en base ao que se decía no ano 91. Solo por darte un dato, pensa os móviles, como era a telefonía móvil no ano 91 e como é agora. Mi madriña. Todo o que cambia, non? Entón, hai que adaptarse aos tempos. Don Luis Núñez, é un placer. Continuaríamos unhas horas, pero facemos unha cousa, emplazámoslo para outro día. Sí, un pouquiño, porque aquí hai moita información que teñen vostedes e que esta sociedade sin vostedes non funciona. Sí, o sea... sí. Deixolle a última reflexión, un minuto, para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntindo, Luis. No, agradecerche que nos deras... penso que tocamos moitos datos. A veterinaria, eu sempre lle conto, é moi rápido, un exemplo. Eu, cando intento explicarlle a veterinaria, sempre lle poño o mesmo exemplo dun grupo de cegos que foron a tocar un elefante. Por primeira vez, un tocou unha orella, outro a pata, outro subiu o lombo, outro o colmillo e tal. E cando lle preguntan ao cego que como é un elefante, un dixo, o que tocou a orella isto é un gran abanico, o da trompa é como unha culebra, o da pata é un tronco, o que se conveu dixo, isto é como unha liana, e o do colmillo dixo é como unha punta. E todos tiñan razón e ningún acertaba, non? A veterinaria é un compendio de actuacións no mundo das mascotas, na saúde pública, nos animais de producción, no medio ambiente, nos laboratorios de medicamento. Entón, ten moitas competencias e intentalo encaixillar en un grupo solo, penso que é un error noso, cando a veces intentamos, evidente que o mundo dos animais de compañía medrou moitismo a nivel de profesionais, non? Pero que a veterinaria abarca moitos campos. Xogan moitos factores aquí. Sí, señor. Xogan moitos factores. Un placer, de verdade, encantado, hasta unha vindeira ocasión, e agradecemos moitísimo, e que se solucionen estes casos, que lle fagan caso, que será bo para todos.
para vostedes e para a sociedade, que é a que vostedes sirven. Exactamente. Pois moitas gracias. Pois moitísimas gracias, moi boa noite. Nos vamos a publicidade da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a María Gómez, xerente de Engrobes. Non a perdan, facemos un balance totalmente distinto da situación dos empresarios de bens e servicios deste Concello do Grove.